Esta mañá presentábase no Concello a primeira edición da Andaina Solidaria en favor da Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos, a SANOC, que terá lugar o vindeiro sábado 6 de novembro, a partir das 10:30 da mañá. Todo o recadado na proba a través das inscripcións irá parar a este colectivo. Por casualidades da vida e pola relación que manteño ca familia de Noa, coñezo a asociación a SANOC, comezo tamén a coñecer pouco a pouco a labor que fan por todos estes rapaces. Entonces, nese momento, falo con Noa e coméntolle que hai que facer algo máis. É verdad que ela fixo no seu día unha campaña moi bonita en Rianxo de pulseras, a xente de Rianxo respondeu moi ben, e nese momento digo, temos que facer algo, no, para seguir apoiando esta asociación. E de aí, desde o corazón, pois nace a Andaina Solidaria con Superpoderes de Rianxo. Hai prazas, estamos en prazo, e aínda que hai xa moita xente de Rianxo inscrita nesta Andaina Solidaria. É unha causa moi boa, é unha causa xusta, unha causa de colaboración que neste caso representa Noa connosco, pero que afecta a moita máis xente nesta asociación. Na presentación da Andaina tamén tomou parte o padexeiro olímpico Adrián Mosquera, que actuará como padriño da proba. Que se anime a xente a vir e nada. Para min é un orgullo, xa vos digo, poder representar ou ser o padriño desta primeira Andaina e o dito. Espero vervos ali o día 6. A Andaina, aberta a todas as categorías, contará con 2 percorridos, con 2 niveis de dificultade, unha baixa de 4 km e outra media de 11. O custe será de 10 euros para maiores de idade e 5 para menores. Todas aquelas persoas que non poidan participar ese día na Andaina poderán colaborar tamén coa causa a través do dorsal 0, doando a cantidade desexada a través da pasarela de pago ou na Praza Castelao o propio día da Andaina.